Un operativo levado a cabo pola Garda Civil de Boiro permitiu desmantelar un grupo dedicado á venda e distribución de sustancias estupefacientes na comarca do Barbanza. Foi no marco da denominada Operación Cobregón e deu como resultado a detención de 3 persoas, 2 veciños da Pobra e unha de Ribeira. Todos eles vellos coñecidos das forzas da orde por causas similares. A investigación iniciouse xa o pasado mes de novembro, unha vez que os axentes constataron un aumento do consumo e a venda de droga ao por menor na comarca. Unha vez identificados, estableceronse varios controis. Nun deles, en Rianxo, atopáronlle no interior do vehículo no que viaxaban un total de 219 gramos de cocaína en roca, que unha vez manipulada podería alcanzar unha cantidade próxima ás 1.100 unidades. Os 3 prendidos están acusados dun presunto delito contra a saúde pública. Xa pasaron a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 1 de Padrón, que é quen instrue a causa. Ademais da droga, foronlle intervidos tamén varios teléfonos móviles e o vehículo no que viaxaban.